10:17 deste día 11 de xaneiro, cando se puxeron a venta as entradas para a Festa do Botelo. Creo que o máis madrugador en canto a facer a fila se refire. Rosa e Aurora apostaban aí na porta ás 10 da noite e a partir de aí, Marga, isto foi como foi. O Botelo eu creo que vai relacionado co éxito e esta festa cada vez é máis éxito, non? Porque a verdade é que cada vez batemos máis récords a hora de dar os números para a cola, porque a verdade é que este ano se romperon todos os récords, a xente madrugou moitísimo, e nos creemos que tamén porque a xente nova cada vez participa máis na Festa do Botelo, e polo tanto a xente nova xa toma este día como un día de festa, polo tanto ruta de pinchos, vai tomar copas e xa non marcha para casa, xa se pon aí a facer a cola. Bueno, permítame que lle diga que a xente a primeira non era nova precisamente. No, efectivamente que no, pero a partir das 3 da mañá, que foi esa pingueira constante, tivemos aí unha hora, a verdade, ben comprometida, porque demos prácticamente os 135 números, falo dos 135, porque foron os números que optaron a entrada. A partir de aí xa quedaban, pero xa sabían que as entradas con ese número que tiñan xa estaban esgotadas. Ese 135, ademais, eran as 4:45, 5 menos cuarto da mañá, cando se dio, o sea, a partir das 5 menos cuarto xa non había, xa se pasou a reserva. O que colleu o número xa ia con reserva, sí. Quedaron 14 números, se mal non recordo, en reserva. Eu creo que temos máis de 50 entradas en reserva. Vai a ser complicado, pero de todas maneiras o que sí quero recordar é que o día do Botelo, na porta do pabillón, hai moita xente que ao mellor a última hora lle xurdiu algún imprevisto, está revendendo as entradas. Entón, aquela persoa que se quedou sen elas, o que pode facer é recompralas ese día, porque seguro que vai haber algunha persoa que non poida asistir ese día a Festa do Botelo e que, polo tanto, pois o mellor lle arregla a unha persoa que se quedou sin ela. Moitas anécdotas, entre elas está vostede, que estaban chamando por un número que non estaba o número, todos os que estaban aí na reserva, porque hai que decir que a xente que estaba na reserva, esas 14 persoas estuveron aí pois esta hora e 10, que non aparecía hasta que usted veu o seu fillo e dice, pero se hubo antes, e erase 36, non? Estás a vender as entradas, a tomar nota e non te das de conta de que te están chamando. Eu collín cando vin, eu cheguei aquí ás 4 menos cuarto, collín o número 36, pero iso é verdade, cando chamaron 36 eu estaba o meu, apuntando o grupo de turno. Hasta que me dei de conta cando vexo o meu fillo, que tamén fixo cola, e digo, ui, Luca, e ti? E logo non me chamaron a min, e claro, xa me dei de conta. Eso é. Vai dar unha alegría a alguén, pero claro, es que... Sí, no, estaban, sí, xa sobran 10, xa sobran 10. Outra cousa moi curiosa, estando aí, son os nombres dos grupos. Hai verdadeiras... Claro, a originalidade, non? Moitos anos, sobre todo os primeiros que collíamos o nome do grupo, se quedaban así un pouco chocados porque, ai, que non me lle poñemos e tal, pero agora xa se profesionalizou, xa sí, grupo de casa, e cada un pois ten o seu aquel, lóxicamente. Hai moitos que repiten, hai moitos novos, que iso está ben, non? Que xente que nunca viviu o que é a Festa do Botelo, pois está animándose a saber o que é iso. E, sobre todo, isto o que lle vai servir aos restaurantes é a encher máis esas axendas que teñen xa repletas, non? Por poñer o caso, non creo que lle pareza malo, San Mauro leva 2 meses coas reservas completas para o día de 18, sí. O Botelo xa comezou este xoves con esa ruta de pinchos previo ao Botelo, que está sendo tamén todo un éxito. Onte
íamos desde en Somos Comarca polos bares, había bares que no primeiro día venderon case 50 pinchos, que se dice moi pronto. Sí, para ser un xoves ou porque os venres parece como que é o día máis de saír, pero sí, efectivamente é un éxito. Dende o Concello, pois lóxicamente estamos moi contentos de que esta iniciativa, no, que partiu hai 14 anos, cada vez teña máis éxito e sobre todo teña máis bares e restaurantes que participan nela, e esperamos que a curva sexa ascendente total. Hoxe sábado é a segunda cita con Botelo, con ese concerto do Orfeón, que por primeira vez non vai actuar dentro do pregón e farao 7 días antes, non? Efectivamente, queremos outro día explicaba para unha radio que me chamou tamén para facer un programa especial, me dicía, caramba, o Botelo vai envolto en música, non? Empezamos con música e rematamos con música. Este sábado e hoxe ás 8 da tarde, como ti ben decías, ás 8 o Orfeón Valdeorrés é unha sorpresa que nos ven da comarca limítrofe do Bierzo, e o día 19 pois rematamos con Budiño, tamén facendo ese sándwich música. Pois, concelleira, que disfrute, que sei que disfruta sempre desta festa, que está ademais collendo un pulo que o sea, está dentro das festas gastronómicas galegas, está aí, non? Sí, a festa do Botelo do Barco xa é un imprescindible, non só dentro do panorama na nosa zona, non, en Valdeorras ou en comarcas limítrofes, como pode ser Monforte ou o Bierzo, sino tamén de outras comarcas que nunca se interesaran pola festa do Botelo, e que en esta edición, a verdade é que esta semana pasada recibimos moitísimas chamadas de xente que quería participar na festa do Botelo, e como é lóxico, pois se non pode ser na comida institucional, pois será nos restaurantes, porque ademais a festa está garantizada, sexa de un xeito ou de outro. Así que nada, pois lóxicamente hai un certo amargor para aquelas persoas que quedaron sin entrada, pero isto é así, os máis avispados e os máis madrugadores foron os que levaron o premio, e o ano que ven pois xa se verá. Bueno, moitas gracias por atenderme nesta mañá de venda de entradas. Grazas. Graciñas a vos.